Ábrese esta sesión de investidura como doctor honoris causa do profesor Fernando Devoto. Prégolle á secretaria xeral que vaia na percura do doutor e o seu padriño. Praetor magnifice precor audias, honorem petto, titulum doctore suius universitatis domino Fernando Devoto, merita eius, magisterium et opera pro eo loquuntur. Honoris causa hoc amicitiam meritaque candidati quod petis habeat. Domine, peto veniam. Do veniam. Buenos días. Llegué a Santiago por primera vez en 1992 o 1993 por invitación de Pilar Callao para participar de un workshop con el grupo de investigación sobre migraciones que ella coordinaba. A Pilar la había conocido en Argentina, en Luján, en el año 1988, tiempos en que ella investigaba sobre los gallegos en Montevideo. Y junto con nuestro inolvidable Alejandro Vázquez González y su esposa, Blanca Martínez Domínguez, con quienes nos encontramos por primera vez en la última fila de un autobús, en una de esas curiosas excursiones que se organizaban en el Congreso Internacional de Historia Económica de Lovaina en 1990, eran por entonces mis principales referencias académicas en Galicia. En cualquier caso, eran los puntos iniciales de una trama que con los años incluiría a muchas otras y otros amigos, colegas y alumnos, varios aquí presentes, y a quienes agradezco, a la vez que les pido excusas por no mencionarlos en una lista que sería demasiado larga y nunca llegaría a ser completa. Así como a otras instituciones, además de las facultades de Humanidades y de Ciencias Económicas. Entre esas omisiones, que no son olvidos, haré sin embargo dos excepciones. Una persona, Ramón Villares, y una institución, el Consello da Cultura Galega. Aunque no recuerde bien la fecha, recuerdo bien la situación. Un autobús que me dejó en una oscura noche en la Plaza de Galicia para hacer desde ahí dos pasos y dirigirme hasta el Hotel Compostela. Por entonces estaba enfrente del derbi y en las cercanías no estaba todavía o 16. Y digo esto no solo para mencionar a dos lugares entrañables que ritmaron mis viajes a esta ciudad, sino para indicar en estos dos ejemplos los cambios en el paisaje urbano que a su vez aluden a otros tantos cambios en el plano personal, en la historiografía o en el mundo atlántico todo. Y salir así, o tratar de salir así de la fugacidad del instante, o en otros términos, de la enfermedad del tiempo corto en la que los historiadores suelen estar inmersos. No en tanto la temporalidad de sus investigaciones, sino en la de sus percepciones. Por ello, y recordando una vez más la expresión de Wilhelm Dilthey, de que la experiencia del mundo es el primer criterio para la comprensión del mundo, querría invitarlos también a un ejercicio, a todos ustedes, a un ejercicio retrospectivo acerca de sus últimos 30 años. Es decir, por usar la feliz imagen de Gustav Droysen, a rellenar el vacío del pasado con nuestros recuerdos y representaciones para intentar construir la continuidad en el devenir. En palabras más sencillas, los vínculos entre el presente y el pasado, aunque fuese para mantener la atención en torno a la pregunta planteada por el gran Marc Bloch acerca de si nos parecemos más a nuestro tiempo o a nuestros padres. A su modo, una invitación a todos para hacer un pequeño viaje personal, como si nosotros hubiéramos dormido en los últimos 30 años y al despertar encontrásemos un paisaje completamente nuevo. Porque de eso se trata, de una acumulación de pequeños cambios que han transformado desde las costumbres al clima de ideas hasta la historiografía. Imagen imperfecta, claro está, porque los pasajeros, nosotros, al igual que el paisaje, también hemos cambiado a mayor o menor velocidad y cualquiera haya sido nuestra interacción con él. Una invitación a recordar el viaje, más necesaria se dirá, en tanto hemos escuchado en muchos lugares, y en especial en Francia, por boca de François Hartog, que estaríamos insertos en un nuevo régimen de historicidad presentista que habría sustituido al moderno, que había abierto a la vez el futuro y el pasado, según la reconocida e influyente reflexión de Reinhart Koselleck. Sin embargo, prefiero recorrer aquí otra vía. Abramos un libro publicado en el 2021 por Adriano Prosperi, con un título emblemático, Un tempo senza storia, Que lleva como subtítulo La distruzione del passato. Y retrocedamos más de 25 años, hasta 1994. En ese año Eric Hobsbawm publica su exitoso El siglo breve y casi al comenzar nos dice: la destrucción del pasado, el subtítulo utilizado por Prosperi, o mejor, la destrucción de los mecanismos sociales que conectan la experiencia de los contemporáneos a las de las generaciones precedentes, es uno de los fenómenos más típicos y a la vez más extraños de los últimos años del 900. Y sin embargo, estas reflexiones acerca de un tiempo sin historia no se corresponden con mis recuerdos de los últimos 30 años. Desde luego, será un tiempo sin horizonte de expectativas, pero la crisis de la idea de futuro, no la de porvenir, no significa que entre aquel momento inicial y el actual no hayan pasado muchas cosas. Aunque desde luego sean bien comprensibles aquellas reflexiones de Hobsbawm, ellas venían a dar cuenta de lo que se llamó la crisis de los grandes relatos primero y lo que no se llamó, sino fue el colapso del socialismo real después. Se dirá también que nosotros allá en el sur y ustedes acá en Finisterre no hemos navegado en estos tiempos recientes tempestades, epopeyas o tragedias, y que nuestras experiencias han sido tanto más diferentes, tanto más banales que las de un Adolfo Castelao, cuyas oscilaciones en la tormenta ha muy bien restituido José Manuel Núñez Seixas, o un Francisco Fernández del Riego. Figuras eminentes de la constelación galleguista que transitaron por esta universidad, pero también han sido las nuestras menos agitadas que las ya bastante menos terribles en aquella Argentina de los años 50 y 60 de José Luis Romero o Tulio Alperin Donghi. Pero ¿cómo estaban las cosas en la historiografía a principios de los años 90, cuando caminos plenos de azares y encrucijadas me trajeron hasta Santiago? Y creo que todos me permitirán que proponga un retrato que en su grado de generalidad no aspira a ninguna representatividad y que es, aún admitiendo un recorte hacia un mundo euroatlántico que incluya a Galicia y a la Argentina, y hacia ciertos grupos de referencia y prestigio en la profesión, es una sinécdoque. Desde luego, se podría admitir que los años 90 eran tiempos en que mucho se hablaba de la crisis de la historia, y en que soplaban los nuevos vientos, tanto de la historia cultural como de las historias identitarias, en que el giro lingüístico en pleno ascenso encontraba ya, sin embargo, serios obstáculos, en encuentros como aquel conocido organizado por Saúl Friedlander en 1990, Probing the Limits of Representation, Nazism and the Final Solution. En otro territorio todavía batallaban E P Thompson y la historia social británica, junto a sus aliados continentales, que suelen agruparse bajo la denominación de microanálisis o microhistoria, bajo la enseña no sólo de social contracultural, sino también de experiencia contra representación. Escena en la que podíamos colocarnos los amigos compostelanos y yo en esos años, con los trabajos sobre cadenas migratorias, asociaciones étnicas y liderazgos. Personas concretas en situaciones concretas. Una historia social federada además con la historia económica, en la que por su parte pervivían los ecos de la gran estación de los estudios sobre el desarrollo y el atraso, o la historia agraria, cultivada por otro lado aquí en esta misma universidad por Lorenzo Fernández Prieto, entre otros, además de Ramón Villares, claro que sí, pero contra la cual pugnaban, y ya desde antes, con poca filología y erudición y muchas matemáticas, los econometristas. Y en este punto no estaría de más recordar aquí la ejemplaridad del trabajo de Alejandro Vázquez González. Y todavía más allá, en otros campos, la multidisciplinaria historia intelectual se abría camino contra la clásica historia de las ideas desde Bielefeld o Cambridge, y crecía lo que iba a empezar a llamarse nueva historia política, ahora emancipada de las construcciones estructurales, en lo que no todo era ganancia y que reunía tantas cosas distintas. Más allá aún emergían con fuerza los estudios memoriales, junto o en pugna con los estudios históricos, y que, dejando de lado puntos comunes y contrastes entre dos formas de aproximarse al pasado, espejaban el peso del pasado sobre el peso del futuro en las sociedades contemporáneas, o en otros términos, el peso del patrimonio por sobre el de la prognosis. Y en este punto podría ser suficiente recordar que, según Salvatore Settis, hacia 1821 había en el mundo, y ese mundo era el mundo, algunos países, pocos países europeos, poco más de 30 museos, y que hoy un número mínimo estimado por Settis es de alrededor de 60.000 museos en todo el mundo. Desde luego, bien podría recordarse también que el universo memorial incluye ahora muchas cosas diversas, materiales y conceptuales, más allá de los clásicos lugares de memoria, a comenzar por la reflexión y la operación sobre los olvidos activos y pasivos. Empero, si se pasaba de los sectores disciplinares a los fundamentos, bien podrían notarse otros temas fuertes ya en el nuevo milenio, como el estallido de lo social bajo el impulso de las historias identitarias que expandían el apogeo del multiculturalismo o la gender history, o la discusión sobre escalas temporales y espaciales que llevaba hacia la world history o la global history contra las historias nacionales, y con o contra la microhistoria. Llevaba también a las historias cruzadas o conectadas contra la historia comparada, y para todo lo cual algunos mojones pueden indicarse, como el número especial de la revista Annales de enero-febrero del 2001 o el Congreso Internacional de Historiadores de Oslo del 2002. De todos esos y otros problemas de lo que no se da cuenta aquí, quisiera concentrarme en uno, con apenas dos codas entrelazadas, que creo permiten englobar a buena parte de las contraposiciones, esperando que se me permita hacer una evocación en el largo plazo a partir de un eje, la cuestión del lugar o de la situación de enunciación del historiador, el hic et nunc, que exploraremos sumariamente desde una dicotomía que llamaremos local nacional cosmopolita. Como toda dicotomía, es esquemática y estilizada y trata de aludir a varias cuestiones diferentes, desde el problema del punto de vista del investigador al problema de las implicancias de la escala en la que se estudia un tema. En su lección inaugural en el Collège de France en el 2013, titulada Aux origines de l'histoire globale, Sanjay Subrahmanyam señalaba: como cualquier historiador, yo sigo apegado a un lugar y espacio particulares, o sea, los de su formación. Aunque al enumerar esas deudas señalaba apenas textos, archivos o imágenes. En forma a la vez más económica y más perpleja, lo había dicho Jorge Luis Borges en algún lugar, que él no podía ser otra cosa sino argentino. Pertenencia como inevitabilidad. Aunque desde luego podría responderse que había muchos modos de serlo como muchos usos de una identidad, ya que, a diferencia de la rigidez de la temporalidad, del nunc, siempre es problemático delimitar el aquí, porque lugar de pertenencia y lugar de referencia no son lo mismo. Así que creo legítimo discutir acerca de las relaciones entre historia local / nacional e historia cosmopolita. Y uso esta vieja palabra y no aquellas de transnacional o global. Y permítanseme un recorrido conjetural. En el tratado más antiguo sobre cómo debía escribirse la historia, Luciano de Samosata argumentó que el historiador ideal, además de ser un juez imparcial, independiente y sobrio estilísticamente, era preferible que no tuviese ni rey, ni ley, ni patria. Una pólida, diríamos. Y como fuera observado, muchos de los mayores historiadores griegos lo eran, a comenzar por Heródoto, primero exiliado, luego emigrado, al igual que Tucídides, desterrado. Ambos además se proclamaban imparciales y por encima de las pasiones de sus contemporáneos. Heródoto escribió incluso que, dado que los hombres siempre preferían a sus propios usos y costumbres a los de otros, sería absurdo no tomar con respeto a las creencias extranjeras. Sin embargo, hay un matiz entre ambos, ya que todos reconocían en Tucídides a un historiador imparcial, pero además a un ateniense, así como lo hay con una tercera figura, Polibio, defensor además de la historia universal, a la manera en que eso entonces podía entenderse, pero que sutilmente no dejaba de narrar una historia inclinada a las perspectivas romanas. Desde luego, también en el mundo antiguo estaban los historiadores deliberadamente patrióticos, entre comillas, diríamos desde Éforo a Tito Livio, y a esto podría agregarse el auxilio de eruditos, que llamamos anticuarios, preocupados en recoger los restos de la propia ciudad. Sin embargo, tal vez y quizás, los expertos podrán decirlo mejor que yo, el legado de la historiografía antigua fue mucho más el cosmopolitismo que otra cosa. Y sobre todo, cuando fue cosmopolita, fue una historiografía en lengua griega escrita por griegos. Permítaseme un salto, desde la historiografía antigua a los orígenes de la historiografía moderna, que, desde Arnaldo Momigliano, solemos filiar en la convergencia en el siglo XVIII entre anticuaria y filosofía de la historia, que con sus ideas de perfeccionamiento primero y de progreso después, ordenaban y otorgaban un sentido a una narración que de ese modo podía elevarse, por decirlo al modo de Benedetto Croce, de la crónica a la historia. Como se recuerda, Momigliano, devenido cosmopolita por los itinerarios de la vida luego de la Segunda Guerra Mundial, había indicado en Edward Gibbon y su Declination and Fall la primera obra histórica moderna resultado de esa convergencia. Gibbon, ciertamente otro historiador de vocación cosmopolita, que narraba una historia también ella en amplios espacios y que a su modo coronaba un siglo y un movimiento de ideas, la Ilustración, que no sin ambigüedades también había querido serlo. Y debemos recordar que Immanuel Kant escribió una idea para una historia universal desde un punto de vista cosmopolita. Sin embargo, quisiera sugerir que en el siglo XVIII había en la historiografía, además de en la filosofía de la línea maestra Hamann-Herder, otra vía para ir de la erudición anticuaria a la historia, para encontrar un sentido al trabajo sobre el pasado que se elevase de la mera acumulación compiladora de datos, y esa vía pasaba por otras ideas alternativas que estaban en el siglo. Genio nacional, individualidad, nación. Ello podía aplicarse a un objeto, el mismo cosmopolita, si se quiere, y a un ejemplar, pero leído a partir de la idea de la singularidad o aún de la excepcionalidad, como en el caso de Winckelmann y el arte griego, que por otra parte en el prólogo de su Historia del Arte en la Antigüedad se explayaba contra los eruditos en defensa de una obra razonada con sentido histórico, o en otra historia muy diferente que era a la vez la historia patria de un pequeño lugar y una meditación sobre la nación alemana, como ocurría en la historia de Osnabrück de Justus Moser. Al margen del esquema teleológico y progresivo de la tarda Ilustración, y en pugna con ello se constituía así otra noción, la nación, entendida como una unidad de sentido y de destino, cultural y lingüística, como un cuerpo, a menudo, no siempre, pensado también en términos de organismo. Romanticismo y nacionalismo, dos nociones inseparables, como diría Huizinga. Un romanticismo, por lo demás, destinado a una larga vida posterior, y uno lo encuentra con sus especificidades en obras como la Historia de Galicia de un Ramón Otero Pedrayo de 1933, libro destinado a una larga futura posterior a ambos lados del Atlántico, de un intelectual cuyos meandros, idas y retornos también ha construido Ramón Villares. O también, y más acá, por poner otro ejemplo, una música familiar aparece en la póstuma Historia Argentina de José Luis Busaniche, de 1965. Y además se podría recordar que Federico Chabod, el gran historiador italiano, hacia 1959, poco antes de morir, envuelto en una exasperada polémica, escribió que no renegaba ni una onza de la idea romántica de nación. Nada hay de sorprendente aquí. La expansión de las ideas nacionales acompañó con fuerza la paralela expansión de la historiografía occidental. Lo que no dice que la historiografía con vocación cosmopolita o que reposaba en una concepción del mundo universalista, cientista o internacionalista, no dejase de desarrollarse en paralelo, desde Burckhardt a Hobsbawm, pasando por Pirenne, no sin ambivalencias, y Bloch, por poner algunos pocos nombres ilustres. Y aunque Meinecke en 1938 podía citar con complacencia a Lord Acton cuando afirmaba que el pensamiento histórico de Gibbon, y él agregaba de la Ilustración toda, pese a su aporte original, estaba ya tan lejos del pensamiento histórico moderno como Copérnico de la astronomía moderna. Las cosas anduvieron diversamente. Empero, más allá de las vocaciones de los modelos de ciencia o de las ideologías justificadoras de opciones, también existían ambivalencias y entrecruzamientos. Veamos rápidamente las argumentaciones de dos eminentes historiadores que circulaban por andariveles diferentes, pero que no estaban exentos de apertura: Friedrich Meinecke y Johan Huizinga. En 1907 Meinecke publica Cosmopolitismo y Estado Nacional, que contra lo que su título parece sugerir es un admirable ejemplo de historia nacional. La génesis del Estado Nacional alemán es indagada en el plano de las ideas, en especial las de la tradición romántico-conservadora, y en el plano de la política. El autor descarta tanto la pertinencia de pensar procesos sometidos a leyes universales, válidas para diferentes naciones y estados, como también la utilización de conceptos autosuficientes, en tanto cada caso es irreductible, dice Meinecke, en su individualidad, y cada concepto está inevitablemente contaminado por su opuesto. Con todo, el proceso narrado está organizado en torno a distintas polaridades, en una suerte de concordia discos, cosmopolitismo, nacionalismo, naciones territoriales, naciones culturales, individualidad singular, personalidad colectiva, pero también ella singular. Podríamos decir de Humboldt arranque aquí. Francia, Alemania, Alemania-Prusia, sufragio universal, sistema electoral de tres clases, etcétera, etcétera. De ese libro tan rico quisiéramos retener tres problemas que Meinecke plantea en torno a la relación entre Estado nacional y lo que hoy llamaríamos historia global. El primero es que las conexiones entre diferentes estados nacionales pueden ser tanto fecundas como infecundas, nos dice Meinecke. Pueden signar encuentros como rechazarlos. Un modo menos optimista de mirar las cosas que en los tiempos actuales. El segundo es que aun si la historia universal no es más que un entrelazarse de procesos nacionales y universales, como señalaba Otto Hintze, la tarea del historiador es desenredar esos múltiples hilos, porque la divisa del historicismo es la indagación de lo particular, no de lo general. El tercer punto es que, admitiendo la necesidad de un diálogo y aún una armonía entre la idea cosmopolita y la idea nacional, y Meinecke lo admitía, ello, reconocía también, tenía algo de ilusorio, ya que es más fácil de postular que de verificar, siempre Meinecke, tanto en el plano del pensamiento como en el de la política concreta. Huizinga, en cambio, fue, además de un padre noble de la historia cultural, un modelo de historiador cosmopolita. Y aún su voluntad también de unir lo particular y lo general era desde una perspectiva inversa, en la que el polo dinámico conceptual es lo general, ya que el objetivo del historiador debe ser describir los grandes fenómenos civilizatorios, las formas que lo identifican antes que otra cosa. Y en esta clave, no en la de Estado, deben pensarse sus reflexiones desde el célebre Otoño de la Edad Media hasta numerosos ensayos desplegados desde aquel sobre los ideales de vida inspirados en la historia de 1915 hasta la conocida conferencia en Santander de 1934. Aunque no eludió Huizinga, aunque no eludió consideraciones sobre caracteres, tradiciones, idiosincrasias nacionales, y no dejó de hacer una apología de la propia nación, aunque viéndola también parte de algo más grande, Europa, a cuya armonía entre los distintos tipos culturales apostaba, deliberadamente tomaba distancia de una consideración de la nación que la viese como un complejo orgánico y evolutivo, y más aún signado por una unidad pasado por venir. Por el contrario, y lo mostraba para él el caso holandés, podía haber una diferencia importante entre herencia étnica y lingüística y la construcción por la acción humana de otras afinidades. Por otra parte, las grandes épocas civilizatorias tienden hacia algo, hacia un fin, decía Huizinga, pero no son circunscribibles en estrechos límites. Y no lo son porque, como escribió, los ideales históricos universales son distintos de aquellos históricos nacionales, más angostos, dice él, promovidos por el historicismo. El nacionalismo para Huizinga promovía no ideales de vida a imitar, sino símbolos nacionales. Y claro está, su objetivo polémico era la tendencia alemana de, cito, convertir todo el pasado nacional en símbolos vivientes de la potencia del pueblo. Y sin embargo, más allá de la polémica inherente al momento 1915, la contraposición entre símbolos nacionales, cuya fuerza deriva de la exclusividad de la apropiación por un grupo, mientras es indiferente para otros, e ideales universales, me parece particularmente fecunda para pensar la construcción de las narraciones históricas. Y si me he detenido a Meinecke y en Huizinga es también porque en ellos la tarea del historiador no era ociosa, sino ética, comprometida con sus tiempos y engarzadas en sus opciones intelectuales y vitales, como muchas referencias en sus textos lo atestiguan, por no decir los argumentos mismos de sus libros. Acerca de la estación de la primera mitad del siglo XX, quisiera aludir a que todas las incitaciones que surgieron luego de la catástrofe de la Primera Guerra Mundial contra la historia nacional y sus responsabilidades, ahí donde las había, y por una historia cosmopolita, no fructificaron. Y ahí que luego de la Segunda Guerra Mundial volverían a reproponerse con las mismas ambiciones. Un ejemplo emblemático es Fernand Braudel, con sus tránsitos de la historia del mundo mediterráneo a una historia de la economía mundo en la cual embarcó muchas de las energías de la por entonces llamada École pratique des hautes études. En 1979 aparecía Civilización Material, Economía y Capitalismo de Braudel, que tuvo una larga recepción más allá de los cultores de la profesión y variadas reticencias críticas, vinculadas tal vez a la no visibilidad del punto organizador de la narración. Obra que también podía ser vista como un nuevo punto de partida de otra secuencia de miradas sobre grandes espacios en la longue durée, como el Carrefour javanés en las intersecciones entre los pueblos hindú y chino, de Denis Lombard, de 1990, o a 10 años más tarde, The Great Divergence, de Kenneth Pomeranz. Y sin embargo, podía colocarse en paralelo otra secuencia, la de las grandes historias nacionales en colaboración. En 1979 también aparecía el primer volumen de la extensísima Historia de Italia dirigida por Giuseppe Galasso, bajo el postulado del historicismo, y que agregaba un eslabón más a un género muy cultivado en Italia, de Croce a Volpe, o a la de un diseño precedente einaudiana Storia d'Italia, dirigida por Romano y Vivanti. Pero el género seguiría cultivándose aquí y allá. En Argentina, por ejemplo, con dos iniciativas colectivas paralelas entre fines de los años 90 y los 2000, y en España con la reciente y bien más feliz Historia de España que coordinaron Josep Fontana y Ramón Villares. ¿Historia de imperios o historia de naciones? Debemos recordar que el continente condiciona no poco el contenido. Por lo demás, el mismo Braudel, luego de tantas navegaciones, iba a dejar, sin embargo, como obra póstuma su identidad de la Francia, un retorno de la historia global a la historia nacional. Asimismo, incluso en esa segunda posguerra, en la que finalmente un marxismo académico se hacía sentir con fuerza en torno a perspectivas de ambiciones globales, o al menos euroatlánticas, pronto se iba a ver que ellas se declinarían a menudo en términos estrictamente nacionales, como en el caso italiano organizado en torno a lo que se llamó la tradición historicista nacional popular. Y no es necesario recordar aquí en España el caso de la historiografía catalana. Empero, regresemos a ese momento también ambiguo de principios de los 90 que evocamos al comienzo. Dos palabras podían sintetizar las nuevas tendencias a las que aludimos: global y transnacional. Por esos años 90, los historiadores de las migraciones que nos reuníamos aquí en Galicia, éramos un poco como Monsieur Jourdain, ya que hablábamos en prosa sin saberlo. Hacíamos una historia transnacional porque transnacional era nuestro objeto. Con todo, no siempre éramos consecuentes, como no lo son los historiadores transnacionales actuales. Finalmente, ¿qué debíamos buscar? ¿La persistencia de las identidades en la diáspora, entre comillas, o los cambios que en las mismas introducían los diferentes contextos? Y hay un problema que podría evitar la mera descripción. Herencia cultural versus medio contexto. Desde luego, si se nos podía considerar cosmopolitas, no estábamos solos aquí en Santiago, en paralelo. En ese mismo momento, ¿cómo no recordar el notable congreso que se realizó en 1993 en torno a os nacionalismos en Europa, pasado e presente, una propuesta de colocar el ascendente nacionalismo gallego en un horizonte historiográfico renovado y en el marco de perspectivas comparadas? Pero, volvamos a la historia global. ¿Tendrá éxito este nuevo intento de desplazar a la historia nacional? Veamos los obstáculos. La nueva historia global, más allá de las definiciones recientes a celebrar, que buscan un diálogo a la par, y eso no refiere solo al tratamiento de los datos históricos, lo que implica un dominio de las fuentes en lenguas muy diferentes, sino al diálogo igualitario entre puntos de vista diferentes. Sin embargo, si miramos lo que se sigue publicando en las revistas europeas de prestigio, en torno a ello vemos que los estudios han sido hechos o por europeos o por estudiantes de lejanos rincones del mundo que han estudiado en universidades del norte. Por lo demás, en varias cuestiones, en términos historiográficos, no es claro que la nueva historia global haya sustituido con ventaja aquellas reflexiones en términos de centro-periferia, intercambios desiguales y críticas a las hegemonías culturales que eran tan recurrentes en la segunda posguerra. Y si no fuera otra cosa, la terrible pandemia debería recordarnos la utilidad de aquellas perspectivas. En ese marco, ¿son verdaderamente un contrapeso los anglosajones estudios culturales decoloniales o postcoloniales? No lo creo. Por otra parte, miradas del hoy, las aproximaciones supranacionales, aunque relucen, no son tan hegemónicas en los ámbitos que conozco, sino que coexisten con las clásicas historias nacionales que pueden declinarse también en conjuntos subnacionales y o locales, en tanto lo local sea una ilustración a pequeña escala de lo nacional. Desde luego, es sencillo indicar algunos factores que favorecen en tiempos recientes a la historiografía cosmopolita, como el proceso de globalización económico, institucional y comunicacional, y la percepción que nos invade de estar sumergidos en ellos. Empero, no se trata solo de eso, y no sería inútil recordar los inusitados avances del proceso llamado de profesionalización, con la masiva conversión, si se me permite, de los intelectuales en profesores. Así, a la hora de pensar la relación historia nacional historia cosmopolita, no se puede ignorar el papel de los recursos materiales que posibilitan la circulación de investigadores y las publicaciones, combinados con los requisitos que imponen los sistemas de evaluación, tanto de trayectorias como de proyectos, alentando y premiando la internacionalización de las trayectorias de los investigadores, la elección de ciertos temas transnacionales, entre comillas, y el idioma inglés. Como se nota, hay acá procesos vinculados al necesario diálogo del historiador con su tiempo y otros más bien arbitrarios, vinculados a modas pasajeras o aún, en modo más problemático, a la subalternidad en relación con instituciones sea privadas que públicas, que poseen los recursos suficientes para incentivar un tipo de investigación por sobre otro. Todo paisaje uniforme, se sabe, sin embargo, es empobrecedor. Y en los hechos existe todavía una pluralidad de circuitos de legitimación y financiación con una doble lógica nacional internacional, que tiende a matizar la cuestión, y un ejemplo son los sistemas de evaluación que han terminado superponiendo evaluaciones globales y nacionales. Por lo demás, las lógicas profesionales y la construcción de un cursus honorum estandarizado que limita la iniciativa de los investigadores, en especial jóvenes, al colocarlos en la tensión entre las propias inquietudes intelectuales y la jaula de hierro del te pane lucrando, o peor aún, la tentación de la búsqueda del puro suceso personal o académico, pueden ir en un sentido o en otro. Asimismo, es necesario recordar que el involucramiento de los historiadores en los procesos memoriales y patrimoniales, ellos también en expansión, como señalamos, está muy llegado hacia ámbitos nacionales o locales, aunque en algunos casos abiertos a comparaciones y a colaboraciones internacionales. Un balance más ambiguo de lo que parece, mirando simplemente algunos lugares internacionales de prestigio, y no habría que olvidar las zonas grises y las hibridaciones. Piénsese, por ejemplo, en lo que ahora se llama microhistoria global, cuya potencialidad interpretativa es todavía un enigma, o en las encrucijadas propuestas por las nuevas historias mundiales nacionales, que buscan abrir las narrativas nacionales fuera del estrecho marco del Estado-nación y que en algunos casos, como Francia, no dejaron de desatar vivaces polémicas, mientras que acerca del caso español podría contestar mejor que yo José Manuel Núñez Seixas. Asimismo, aún subsisten afortunadamente otras vocaciones. Si se atiende a ellas y se postula una continuidad con aquellas inquietudes de los grandes historiadores intelectuales del pasado, se debería señalar, por un lado, la cuestión de la elección de la escala como una opción vinculada tanto al problema elegido como a las preguntas formuladas por el investigador, desde una perspectiva donde el juego de escalas aparece como una afortunada expresión para definir desde una perspectiva objetivante los problemas del investigador, sea sus problemas, sea sus preguntas. Sin embargo, es claro que aquí estamos en una concepción metodológicamente uniformizadora o cosmopolita. En la vereda contraria están aquellos que creen en la centralidad del problema del punto de vista, de las perspectivas del sujeto, sean entendidas a la Max Weber, en tanto las referencias a los valores en el origen de toda investigación, sea más radicalmente como la imbricación inevitable del sujeto con el objeto de la investigación, y que fuera la divisa más aún del historismus que del historicismo, y que definía así la prioridad del presente en la reflexión sobre el pasado. Pero esto es equivalente a postular el compromiso del investigador con su situación en tanto punto de partida de toda reflexión. Y acá quisiera colocarme. Y bien podría sacarse de acá un argumento contra Luciano de Samosata y contra Ranke. Codas. Dejemos de costado el problema no menor de la vía anticuaria y la vía histórica de aproximación al pasado, y admitamos que los anticuarios, o eruditos, si prefieren esa palabra, interesados en el pasado sin estar interesados en la historia, es decir, en el sentido, y que en los nuevos tiempos son tan dominantes aún entre los académicos, desempeñan también un papel positivo, como insisten Anthony Grafton o Carlo Ginzburg. El amor erudito por las verdades singulares, por la exactitud de los hechos, contribuyen a defender a la historia de los ataques de pirronistas y relativistas ayer y hoy. En ese sentido, la historia profesional peer review, cosmopolita o local, a menudo ambas nuevas anticuarias, sin preguntas ni problemas, también cumplen un papel positivo al proveer conocimientos ciertos y validados. Abordemos, sin embargo, la otra cuestión, la cuestión del público, que bien podría resumirse en el título de un conocido libro de Francisco Ayala de 1949. ¿Para quién escribimos nosotros? No se dice nada nuevo si se alude a la superproducción de papers académicos actualmente existente, alimentada por el crecimiento de adeptos a estudiar el pasado, amateurs o profesionales, por las incitaciones del publish or perish o por la inflación artificial de ediciones que promueven los fondos de investigación que emancipan la lógica de edición de la lógica del mercado y también del interés del público. Conocidos también los artículos que advierten desde hace más de una década y desde revistas prestigiosas como Science, artículos de, por ejemplo, de Evans o de Hamilton, acerca de la alarmante caída del número de lectores por publicación. En cambio, quisiéramos postular que si las historias nacionales en el idioma respectivo pueden tener un público amplio que excede el ámbito de los profesores de historia, las investigaciones cosmopolitas en revistas académicas de prestigio, en idioma inglés o no, difícilmente llegan más allá del universo de los mismos practicantes del oficio en el mismo subsector disciplinar. Y escribir para un público de esas características claramente no obliga a aguzar las destrezas o ciertas destrezas. Suele escribirse mal y en forma a menudo tan simplificada como paradojalmente legible solo para los miembros de la tribu. El inglés y los editores colaboran asimismo para crear un lenguaje estandarizado e impersonal sin paleta de colores. Lo que es importante si creemos que el lenguaje es un vehículo de transmisión de una cultura específica, de una cierta mirada sobre el mundo, que es energeia antes que ergón, y supongo que mis amigos y colegas compostelanos que hablan y escriben en gallego así lo creen. Más allá, escribir deberíamos hacerlo porque tenemos algo para decir, a nosotros y a los otros, en el rincón del mundo que nos haya tocado. Llegados hasta aquí, solo me queda recordar que la historia se ejerce y argumenta de muchos modos, y que estamos aquí no para prescribir, sino para participar de un diálogo interminable. Dicho esto, cada uno tiene su perspectiva, y en la mía la historia debe atender primero a la crítica de la información que recibe, luego a la producción de aquellos conocimientos plausibles, verificados, validados en un océano de conocimientos inciertos, y a la promoción, finalmente, de una reflexión sobre el devenir, ya no entre pasados verdaderos y futuros necesarios, sino entre path dependence y prognosis. Y más aún allá, preservar, como decía un viejo profesor, encore desilusión. Agradezco al señor rector y demás autoridades, a mi padrino, a las señoras y señores profesores, a los miembros de la comunidad compostelana, a los amigos presentes, por este inmerecido honor que me confieren, y tengan la seguridad que lo interpreto como lo que es, un reconocimiento a una vieja amistad entre Galicia y Argentina. Moitas grazas. Rector Magnifice, peto venia. Do venia. Señor reitor, colegas do claustro universitario, autoridades, miñas donas e meus señores, agradezo nas miñas primeiras palabras a oportunidade de pronunciar este discurso de laudatio de Fernando Devoto, novo doutor honoris causa por esta pentasecular Universidade de Santiago de Compostela. Aínda que tiven a fortuna de participar en varias ceremonias como esta, como reitor, como padriño e mesmo como recipiendario, esta é a primeira vez que actúo de padriño na miña alma mater, o que non deixa de ser, alén dunha honra, un pequeno desafío. A honra débolle ao señor reitor, pero tamén aos colegas que asinaron comigo a proposta a favor do profesor Devoto, aínda no antigo Departamento de Historia Contemporánea de América, que foron a profesora Pilar Cajiao e os profesores Lourenzo Fernández Prieto e Xosé Manuel Núñez Seixas. Calquera deles podría estar hoxe nesta tribuna, polo que considero que as boas palabras que eu poida pronunciar tamén lles corresponden a eles. Déixeme dicir que chegar hasta este momento non foi un camiño doado. Despois de anos de ter sido iniciado, viñeron os efectos da pandemia que tamén se deixaron sentir neste proceso. Pero a fortuna, como se dicía na literatura política renacentista, acudiu na nosa axuda e permiteu que a forza da nosa vontade, por non dicir virtud, que sería, creo que excesivo, permiteu que cheguésemos a este acto que hoxe felizmente celebramos. O desafío é outra cousa, porque para mí Fernando Devoto foi primeiro un investigador arxentino ao que seguía a través das súas publicacións, que, como logo direi, son extensas e de grande valor, pero que cadraban en campos temáticos parcialmente alonxados da miña especialización profesional. Pero debido a circunstancias tal vez fortuitas, acabamos partillando intereses historiográficos e tamén tareas de organización de congresos, de avaliación científica de centros e de proxectos de investigación, nomeadamente durante un período de 4 anos que, por encomenda do Goberno da República Portuguesa, tivemos ocasión de traballar e convivir en Lisboa e noutras capitais do país irmán. Foi unha experiencia da que saíron afectos que teceron unha admiración intelectual e unha amizade persoal que continúa ata o día de hoxe. Despois do discurso pronunciado polo profesor Devoto, todo o que eu poida engadir corro perigo de non estar, desde logo, á súa altura. Pero a miña obriga é presentar perante o claustro desta universidade as razóns que tivemos os propoñentes para postular a súa candidatura. Aquelas razóns subliñaban que se trataba dunha traxectoria académica e investigadora extraordinaria, repartida desde a cidade de Buenos Aires por moitos países americanos e europeos, nos que están incluídas varias universidades españolas. A súa periódica presenza na Universidade de Santiago de Compostela permitiu que orientase investigacións, que impartise memoráveis seminarios e que xulgase varias teses de doutoramento, podendo considerarse inspirador dos estudios migratorios desenvolvidos en Galicia. Como se afirma nunha extensa entrevista ao noso doutor que acaba de ser publicada na revista italiana Passato e Presente, Devoto è, dice na revista, uno dei più grandi storici latinoamericani negli ultimi decenni, en palabras do seu entrevistador aquí presente, Núñez Seixas. Alén desta presencia universitaria, debo subliñar a estreita colaboración que o profesor Devoto prestou durante máis de 20 anos ao Arquivo da Emigración do Consello da Cultura Galega, onde tamén animou publicacións como a revista Estudos Migratorios, participou en numerosos encontros nos que a perspectiva comparada entre Europa e América foi unha constante, e mesmo editou libros, entre eles o de Alexandre Vázquez, que é ata hoxe a obra máis sólida feita entre nós sobre a emigración galega ao continente americano. Non sería, pois, ningunha desmesura, e co permiso da señora presidenta, que aquí está, decir que o Consello da Cultura Galega, que non pode atribuir honras académicas, pode sentirse partícipe deste doutorado honoris causa concedido pola nosa universidade. Estas breves palabras, que entendo como un introito institucional, deben ser seguidas dunha reflexión algo máis extensa sobre a biografía de Fernando Devoto, As súas principais achegas como historiador e como intelectual, algúns dos seus mestres e colegas de oficio, sin esquecémonos da lexión de discípulos e discípulas que logrou ter en moitos centros universitarios, desde a súa alma mater porteña, a mítica UBA, ata outras universidades arxentinas, Mar del Plata, Quilmes San Martín, Tandil, que se complementou coa súa presencia regular en moitos centros de educación superior en Europa, como xa antes dixe. El acaba de pronunciar un discurso no que non sei que máis admirar, se a beleza da súa retórica ou a densidade do seu pensamento. El ten dito moitas veces que se considera un historiador de oficio, isto é, un practicante daquel métier d'historien ao que Marc Bloch lle deu sustancia nos anos de resistente na Segunda Guerra Mundial. Ter oficio ou pericia de historiador podría reputarse como exemplo de positivismo erudito e mesmo de relativismo interpretativo. Pero nada desto aflora no pensamento na prosa do historiador Devoto, como tampouco estaba na prosa do historiador Marc Bloch, entregado a unha loita que estaba a anos luz da propia dun historiador de gabinete. Volverei algo sobre isto máis adiante. Antes, quero trazar un breve cadro da súa biografía intelectual que permita confirmar, por se algunha dúbida ficase, o acerto da universidade ao lle atribuir esta superior condecoración. O primeiro é situar ao novo doutor no contexto nacional e internacional da súa disciplina. Podemos coller emprestadas palabras súas para decir que se considera un historiador nacido e educado nun país de historiadores, que é Argentina, que conta con unha tradición historiográfica na que se atopan nomes moi ilustres, desde Bartolomé Mitre ou Rómulo Carbia ata os imprescindibles e máis próximos José Luis Romero ou Tulio Alperin Donghi, que de modo indirecto foron os seus mestres máis influíntes. Esta conciencia de formar parte dunha cadea intelectual está presente en toda a obra historiográfica del. Como os seus devanceiros e mestres, está dedicada a desentrañar a construción do discurso histórico no marco da cultura e da política arxentina, explicando deste modo a influencia dos historiadores na fixación do que un deses mestres, José Luis Romero, chamaría las ideas políticas de la Argentina. Posición que el revisou xa no seu primeiro libro, titulado Los Nacionalistas, publicado en 1983, e máis cumpridamente no libro Nacionalismo, Fascismo y Tradicionalismo en la Argentina Moderna, publicado en 2002, unha obra de madurez na que trata de confrontar o nacionalismo arxentino á luz das grandes teorías do feito nacional. Como os grandes historiadores occidentais, o profesor Devoto nunca se sinteu alleo aos problemas do seu tempo, en primeiro lugar aos atinxentes á construción dos estados nacionais. Esta preocupación intelectual manaba dunha fonte que se remonta aos tempos de liceo e de formación no Colexio Nacional de Buenos Aires, un centro fundado por Mitre e que Ricardo Rojas, tamén historiador e reitor da UBA, chamou el Colegio de la Patria, por ser o laboratorio donde se formaron futuros dirixentes políticos, grandes profesionais e celebrados escritores. Naquel centro, que se podería comparar con grandes liceos europeos, como Máximo da Seglio en Torino ou Louis le Grand en París, Devoto aprendeu os rudimentos dunha educación reflexiva e nada memorística, na que resultou esencial a crítica de textos, ensinada polo saudoso Isaías Lerner, un herdeiro da escola creada en Buenos Aires por Amado Alonso e os seus discípulos Raimundo e María Rosa Lida. Devoto podría ter derivado cara a unha especialización filolóxica ou literaria, pero escolleu, tal vez pola presión ambiental daquela Argentina convulsa de finais dos 60 e 70 e principios 70, ser un historiador, sen nunca caer nas trampas dunha historia militante. El conxurou aquela tentación por dúas vías diferentes. Nos seus estudos universitarios, grazas ao magisterio de Haydée Gorostegui, unha antena da historiografía francesa na Universidade de Buenos Aires, e a influencia intelectual de figuras que xa citei, como José Luis Romero, como o sociólogo Gino Germani e, sobre todo, de Tulio Alperín Donque, xa daquela exiliado, pero que deixara na Universidade Argentina unha pegada indeleble no ensino da historia, como ten evocado outro historiador un pouco máis vello do que Devoto, Juan Carlos Garavaglia, no seu libro de memorias, máis ou menos, Una juventud argentina en los años 60. O de Argentina engadino eu. Como egresado, o profesor Devoto encontrou un acobillo temporeiro na Universidade de El Salvador, rexida polos xesuitas, Como fixeron algúns dos seus mestres e dos seus compañeros de xeración que tiveron que saír cara ao estranxeiro, fose a Berkeley, New York, París Oxford ou Madrid. Estou pensando no citado xa Tulio Alperín, Isaías Lerner, Garaballa, Ezequiel Gallo, Reina Pastor e tantos outros. A decisión de andar por fóra e vir a Europa, por azarosa que pareza, fixo de Devoto un historiador nómada. Isto permiteulle tecer lazos cada vez máis fortes coa historiografía europea, fuxir das inclemencias políticas do seu país e, sobre todo, encontrar redes e tramas intelectuais novas construídas en libertade. A súa pasarela primeira foi unha bolsa de estudos na Universidade Romana de la Sapienza, encomendada a un profesor ben ilustre, pero que non o coñecía, que era Renzo de Felice. De Felice era xa daquela un sólido experto sobre Mussolini e o fascismo italiano, pero a bolsa fora concedida coa condición de se dedicar ao estudio da inmigración italiana na Argentina. Un orientador deixou facer e o bolseiro comezou a estudar de modo autodidacta. Un azar burocrático que marcou fortemente unha vida de investigador. Foi en Italia onde comezou a especializarse nos estudos migratorios, pois alí sinteu falar das cadeas migratorias a Gian Fausto Rossoli e a Sam Bailey, de redes ao historiador piamontés Franco Ramella e a moitos outros. E foi en Italia onde atopou o estímulo en materia de investigación que non tivera na Argentina. A inmersión italiana foi completa. Alí seguiu de perto os debates promovidos pola poderosa cultura comunista, a través de nomes como Emilio Sereni ou Rosario Villari, e alí puido apreciar as novidades da microhistoria ou dunha historia económica máis cultural do que econométrica, seguindo as pautas de historiadores como Luciano Cafagna. A impronta italiana na carreira investigadora e na concepción da historia en Fernando Devoto foi moi profunda, bebendo mesmo na forte diversidade rexional da cultura do país trasalpino, desde a capital romana ou Nápoles, onde aínda sintiu os ecos do magisterio de Benedetto Croce, até Torino, sostida por unha poderosa comunidade intelectual de tradición liberal, como o antigo accionista Franco Venturi, ou formada por persoas de orixe hebrea como Arnaldo Momigliano, Carlo Ginzburg e Giovanni Levi. En suma, que foi en Italia onde renaceu como historiador e como intelectual. De modo que, e cito as súas palabras, tengo unha enorme deuda de gratitud hacia la cultura e la historiografía italianas que non deixou de deuda que non deixou de agradecer desde a súa viaxe iniciática de 1980. Non extraña que Italia se convertese na primeira das súas varias segundas patrias. Desas segundas patrias que el posúe, agora acrecentada tamén grazas á vinculación coa cidade e a Universidade de Verona, onde lecciona a súa compañeira aquí presente, Federica Bertaglia, tamén experta en temas migratorios e en exilios ítalo-arxentinos. Logo, viría o reencontro con Francia, coa figura mediadora de Ruggiero Romano e máis tarde de Jacques Revel, que o levaron a tecer relacións máis fortes co grupo da revista Annales, coa École de Hautes Études de París, que sigue mantendo de modo periódico ata a actualidade, agora máis centrado en análisis da memoria, conmemoracións e usos públicos do pasado, ou no seminario que a revista Futurs Passés dirixe Sabina Loriga. E non se poden esquecer as súas relacións con España, iniciadas a finais dos 70 co Grupo de Historia Económica de Barcelona, dirixido daquela por Jordi Nadal, e anos máis tarde cos estudios americanistas ou migratorios das universidades de Valencia, de Oviedo e, sobre todo, coa de Santiago de Compostela, onde felizmente acabou por sentar cátedra desde hai case 30 anos. De modo paralelo, achegouse á historiografía do ámbito iberoamericano, intercalada con algunhas fugas aos Estados Unidos de América e tamén á sólida tradición historiográfica brasileira. Un libro, Brasil-Argentina, escrito a catro mans co historiador paulista Boris Fausto, é un dos mellores exemplos que se teñan escrito nunca sobre un asunto tan invocado como escasamente logrado, que é a historia comparada. A orixinalidade deste libro é que a comparanza non está concebida de modo paralelo ou superposto, como é frecuente, senón a través dun discurso único, integrado e coherente, no que os dous autores coñecen e falan con solvencia de ambos países. Todas estas relacións, nacidas na Argentina pero agrandadas en longas estadías no estranxeiro, fixeron de Devoto un historiador internacional con presencia regular en congresos científicos. de varias especialidades, de historia económica ou de demografía histórica, e nas revistas especializadas e nos congresos. Pero ser internacional significa tamén ser nacional. O profesor Devoto non renunciou a un cursus honorum arxentino como profesor catedrático da UBA e como director de investigacións que dende Buenos Aires logrou acadar unha influencia moi notable dentro e fora do país. Na universidade ensinou teoría e historia da historiografía, como poderán comprobar co seu discurso, é sólida, extensa e innovadora. En centros paralelos á universidade desenvolveu un proxecto de investigación sobre os estudios migratorios entendidos lato sensu. O estudo das migracións contaba daquela cunha venerable tradición de análise cuantitativa dos seus fluxos, análise dos destinos, políticas públicas que os estimularon ou bloquearon, segundo a vella expresión do push and pull, é dicir, das forzas de expulsión e de atracción que marcan aqueles fluxos. Dado que as migracións europeas se converteron en fenómeno masivo con destino preferente ao continente americano, a súa influencia tanto nos países de orixe como de destino foi profunda en ambos casos. E co apoio das redes internacionais dos estudios migratorios, Devoto logrou construir un centro especializado nesta materia. E así naceu o Centro de Estudios Migratorios Latinoamericanos, máis coñecido como CEMLA, do que Devoto foi seu responsable durante máis de 20 anos. Un centro asentado en Buenos Aires, con liñas de investigación propias, contactos internacionais e unha revista prestixiosa. Naquel entorno publicou Devoto un cento de artigos e varios libros que trataban de explicar de forma matizada a definición da Argentina por parte de José Luis Romero como sociedad aluvial. Entre aquelas obras, permíteseme citar dúas que, con versión española e italiana, consagraron a Devoto no campo da historia das migracións. Historia de la inmigración en la Argentina, 2003, e Historia de los italianos en la Argentina, 2006. Despois da análise das ideas políticas, chegaban os libros que desentrañaban a forma de se constituir a moderna sociedade argentina, aparentemente pouco nativista, feita sobre oleadas de inmigrantes europeos blancos, pero non exente de tensións ou mesmo de algunha segregación cultural interna. A aproximación ás cuestións migratorias modificou, por parte de Devoto, modificou moitos enfoques previos. A chegada masiva en aluvión de inmigrantes remitiría a estudios cuantitativos de medición de inmigrantes, de retornados, de inserción dos mesmos. Pero non foi isto o camiño seguido. A aposta foi estudar as cadeas migratorias no canto dos fluxos, analizar as redes trazadas polos inmigrantes no canto de se contentar con enfoques macro ou estructurais, sexan demográficos ou sociolóxicos. Sempre en primeiro termo os problemas, as preguntas e as experiencias particulares. Todo elo debe ser comprendido nos marcos xerais, nun cadro xeral no que el procura encontrar respostas. En suma, que logrou facer unha historiografía de precisión para replantexar os problemas das migracións nos contextos culturais e políticos de finais do século XX e refinar un pouco a imaxe pública dos inmigrantes na Argentina e no mundo occidental, que estaba daquela, el poderíamos dicir que xa non está, chea de prexuicios ou de solucións falsas como o cruxol de razas ou as bondades do asimilismo ou asimilacionismo. A obra de Devoto, con ser moi relevante no campo das migracións, tivo outras miradas vinculadas a grandes debates historiográficos tanto dentro como fora da Argentina. Xa aludín aos seus estudos sobre as ideas políticas argentinas e as súas achegas no campo da historiografía. Unha das súas primeiras obras, Entre Taine e Braudel, facía un recorrido polas grandes liñas da historiografía francesa desde a Terceira República até os anos 70 do século pasado. Eran ensaios sobre temas específicos, as orixes de Francia contemporánea, a polémica sobre historiadores e sociólogos, personalizada na polémica entre Charles Seignobos e François Simiand, o papel do espazo, por inspiración barresiana, ou do tempo na perspectiva de Longue Durée de Fernand Braudel, todo elo na interpretación dos feitos históricos, neste caso de Francia. Alén destas referencias cultas, estes ensaios tiñan a finalidade de colocar algúns debates metodolóxicos no campo da historiografía argentina. E o seu traballo neste campo, compartido en varias publicacións coa súa discípula Nora Pagano, tivo algúns resultados concretos en obras de síntese como a denominada La historiografía académica y la historiografía militante, ou en obras de balance como Historiadores, ensaístas y gran público, centrada xa nos anos 1990 a 2010. Son obras de reflexión e de crítica, de alerta sobre as influencias de escolas historiográficas, desde a francesa Annales ao materialismo histórico, de análise das relacións entre pasado e presente e do papel do historiador na sociedade actual. O que dito nas súas palabras sería: hacemos historia porque queremos responder interrogantes que surgen en nosotros mismos. A obra de Devoto, tanto nos seus balances historiográficos como nas reflexións máis metodolóxicas, mostra que existe unha coherencia evidente entre a súa educación como membro dunha comunidade profesional de historiadores e o estilo, eu diría quizá tamén o punto de vista, con que enfoca toda a súa investigación. Non hai nada que non sexa considerado á luz dos contextos académicos e históricos nos que se producen os acontecementos e feitos analizados. O resultado é unha forma de traballo e de análise que acude constantemente como método explicativo á historicidade, xa el evocou aquí ao autor desta idea, François Hartog, pero a considerable distancia dunha historizante que tanto combateran os membros da Annales, especialmente Lucien Febvre. A obsesión de Devoto como historiador maduro é aplicar a máxima do historicista alemán Gustav Droysen de comprender, de verstehen, e non de xulgar, porque, como ten advertido máis dunha vez, os xuizos morais sobre a historia raramente teñen sido sinónimo de boa historiografía. Nos seus textos insiste decote en que procura itinerarios, camiños, cadeas que enlacen emocións individuais e grupais, pero raramente fala de destinos inexorables ou de certezas inapelables. Un exemplo desta forma de analizar o presente con ferramentas e mirada propia dun historiador atopámoslo nun dos seus últimos traballos, Conocimiento histórico e dictaduras. Está centrado nun estudo de caso, un estudo de caso ben concreto, aínda que moi rechamante, que son as acusacións de connivencia coa dictadura argentina por parte do cardenal, antes arzobispo e obispo Jorge Bergoglio, e despois elixido papa, como se sabe, en 2013. Nese artigo desenvolve Devoto unha coidada argumentación sobre os usos do pasado e a manipulación política dos mesmos, advertindo que frente ás complexidades de todo acontecemento sempre haberá, incluso entre os historiadores de profesión, os que procuren verdades claras, esquemas binarios, e cito palabras súas, ou aspiren a ser, volvo a citar, jueces suplentes del Valle de Josafat. Non se trata tanto de defender a máxima rankiana, contar as cousas como sucederon, como de considerar o camiño inverso, de acordo coas prevencións que ten feito Reinhart Koselleck. Tamén é preciso contar como efectivamente non sucederon. Un texto de Carlos Altamirano, experto argentino en historia cultural non só argentina, sino latinoamericana, afirma que de cando en vez aparecen no panorama intelectual figuras singulares ás que se lles pode calificar como auténticos scholars. O que se pode predicar de quen é capaz non só de dominar unha disciplina científica, senón de mudar as ideas recibidas, ou sexa, os paradigmas cos que se realizan preguntas, se escollen enfoques, se dialoga cos coetáneos, próximos ou lonxanos, e se presentan os resultados. Altamirano estaba a referirse, direi que con toda razón, a José Luis Romero, o máis grande historiador latinoamericano do século XX. Daquela liña aberta por Romero, desde os anos 40, xurdeu, xa o citei varias veces, Tulio Alperín, e tempo andado, o noso doutor de hoxe, Fernando Devoto, que atesoura unha das cualidades imprescindibles do científico de calquera das facultades: facer as preguntas correctas antes de caer na angustia de atopar respostas. Isto explica que Devoto fose quen de se converter en scholar con mestres relevantes e con numerosos discípulos e discípulas, tanto na Argentina como fora, como xa dixe. Este percurso científico foi feito desde unha periferia, pero sendo consciente de que, e cito, importa saber desde onde se habla. Importa saber desde onde se habla, para evitar a inocencia de se encomendar ao canon central. Desde esa conciencia é posible colocar algúns temas de investigación non canónicos na axenda historiográfica internacional, que no seu caso foi sobre todo o estudo das migracións. Este exemplo intelectual tamén é un desafío para nós, en tanto que imaginada comunidade profesional de historiadores. Os científicos sociais que traballamos desde esta universidade, menos periférica do que a veces pensamos, sobre temas locais que teñen sentido normalmente de carácter xeral ou universal. Señor reitor, caros e caras colegas, vou dar cabo á miña intervención volvendo ao ámbito universitario concreto que nos acolle. Parece innecesario insistir no feito de que o ingreso de Fernando Devoto no elenco de doctores honoris causa desta universidade é motivo de satisfacción e mesmo de orgullo para a institución e para todos nós. Pero engadirei unha referencia institucional, pois son moi poucos os historiadores que mereceron esta distinción, malia estar a punto de se cumprir o primeiro centenario da apertura dos estudos de Historia en Santiago, a ser, por tanto, a cuarta facultade máis antiga. A primeira persoa digna de tal honra foi o medievalista francés Georges Livi, investido como tal en 1992, ao que seguiu o arqueólogo portugués Xorxe de Alarcón en 1996 e o historiador da arte e galego de nación, neste mesmo lugar, Antonio Bonet Correa, en 2013. Hoxe ingresa o historiador Fernando Devoto, que alén destes nomes pasa a compartir esta honra co antigo presidente da República Argentina, Raúl Alfonsín, certamente condecorado por razóns ben diferentes ás do novo doutor, xa no lonxano ano de 1988. Pero camiñando río arriba, encontramos que o primeiro dos doutores honoris causa foi Gumersindo Busto, investido en 1934, din as crónicas, aínda que non mediase unha ceremonia análoga á presente. Nesta mención do primeiro e o último, polo de agora, dos doutores honoris causa compostelanos, hai algo de xustiza poética. Gumersindo Busto foi un emigrante da retroterra compostelana que fixo fortuna na Argentina, onde funxiu como escribano, que non se esqueceu da súa patria natal e da necesidade de agrandar a súa daquela única universidade. O seu legado foi o apoio ao campus da residencia, hoxe chamado de outra forma, e sobre todo a chamada Biblioteca América, unha das xoias patrimoniais desta universidade, cos seus libros e tantos obxectos de temática americanista. Aquel emigrante galego nunca tivo oportunidade de dialogar da súa experiencia persoal e do sentido do seu legado cun experto que o puidese entender. A partir de hoxe poderá facelo, ben que sexa de forma imaxinada, grazas á chegada de Fernando Devoto á Galería dos Honoris Causa Compostelanos. Se o destino está composto dunha suma de azares, ben podemos dicir que no recoñecemento do emigrante Busto estaba determinado, tal vez, que algún día chegaría o turno do experto en migracións que certamente é Fernando Devoto. E como el dixo nas últimas palabras, unha forma nova, ou máis unha vez, de anoar Santiago de Compostela con Santa María del Buen Aire. Quero acabar, xa agora de verdade, cuns versos dun autor que el tamén citou, pero son outros distintos, naturalmente, Jorge Luis Borges, publicados no poemario de título ben universitario, Cambridge, 1969, que aluden claramente, penso eu, ao material que usamos os historiadores, Elogio de la sombra, porque perseguimos sombras. Son versos nos que albisco algunhas ansias, algunhas dúbidas e moitos pensamentos que rondan de vello a mente do novo doutor, atento leitor, por outra parte, dun dos máis excelsos non premio Nobel que a literatura mundial posúe. E cito: Somos nuestra memoria, somos ese quimérico museo de formas inconstantes, ese montón de espejos rotos. En consecuencia, señor reitor, e por todas as razóns aquí alegadas, solicito que se proceda a investir o profesor Fernando Devoto como doctor honoris causa pola Universidade de Santiago de Compostela, cos atributos e regalías que lle correspondan. Dixe. Autoritati igitur mihi concessa legibus regni, tibi, domino Fernando Devoto, confero gradum doctoris honoris causa in historia, e commito praeclaro Ramón Villares Paz, patrono tuo, ut te insignibus doctoralibus decoret. Cape iam collatei tibi dignitatis ornamenta, et quod illa instituto maiorem portendam intelligitur. Pileo sic liberalis tibi sit bello lauream coronamentum quo donabantur poster tamen victores. Illus animo tecum reputa, nihil esse litteris et doctrina praestantius, nihil sapientia nobilius. Eius rei causa auream annulum, quod olim primores in republica inginebantur, tibi deferendum concedimus. Librum ad facultatis nostrae studia pertinentem, clausum et reseratum concedimus, eiunque similisque esse edito scholae loco explicandi, interpretandique tibi ius esse instituo. Sí. Sedias in sapientia cathedra, ut in academia et in regno doceas iudices capituleris. Attendito juramento. Uras adimplere quae sequuntur, semper ubicumque fueris iura privilegia enorum huius universitatis eiusque doctorum conservare, prudentem consilium, favorem et prudentem consilium prestare quotiens fueri requisitus, et eam eiusque doctores ab omni calumnia verbo et opere defendere? Sic iuro et sic volo. Egregie vir domine Fernando Devoto, te admitto et incorporo in collegium doctoris Universitatis Compostelana cum omnibus honoribus, libertatibus, exemptionibus et privilegiis, quibus gaudent et possent gaudere alii similes doctores in Compostelano studio et ubicunque terrarum in orbe, et titulum huius admissionis et incorporationis tibi confero. Et ego tibi omnibusque doctoribus gratias quam plurimas viventissime ago. Vicerreitora da Universidade de Vigo, vicerreitoras e vicerreitores, secretaria xeral, profesor Devoto, profesor Villares, decanas e decanos, valedor da comunidade universitaria, delegado da Universidade na Ciuga, directoras e directores de departamentos e institutos, e rector Casares, presidenta do Consello da Cultura Galega, doutoras e doutores, profesorado, persoal da Administración e Servicios, estudantes, donas e señores. Cun ano longo de retraso sobre o inicialmente programado, celebramos este acto solemne de investidura do profesor Devoto como doutor honoris causa da nosa universidade. Esta pandemia que nos asola impediu que se puidese celebrar como era o noso desexo na primavera de 2020 e só agora, cando grazas aos avances da ciencia dispoñemos de vacinas, podemos facer realidade a entrada do novo doutor no noso claustro. É verdade que celebramos este acto con limitacións e restriccións, cadeiras baleiras para asegurar a distancia interpersoal e máscara cubríndonos o rostro. Sen embargo, estas non nos impiden o uso da palabra e as solucións tecnolóxicas permiten que poidan seguir este acto os que non poden estar aquí presencialmente, calquera que sexa o lugar do mundo no que se atopen. Hoxe acolle este acto o salón que recibe a denominación de Paraninfo da Universidade dende a visita real de Isabel II a este edificio da institución con ocasión da visita que fixo a Galicia entre o 1 e o 14 de setembro de 1858, tamén ano santo en Compostela, como este Xacobeo 2021-22 que estamos a vivir. Alén das obras existentes en Fonseca, que dificultan o uso do espazo tradicional do Salón Nobre para estes actos, tanto a vinculación do profesor Devoto coas materias obxecto de estudo e ensino na Facultade de Xeografía e Historia, hoxe asentada neste edificio e a piques de celebrar o seu centenario, como feito de que fosen esta facultade e o Departamento de Historia os que impulsaron inicialmente a proposta para o honoris causa, fan Sin dúbida algunha, que este sexa o espazo máis acaído para albergar este acto solemne. Vestímonos de gala, como require a ocasión, para incorporar ao claustro de doutores ao profesor Fernando Devoto, honoris causa como unha honra en prenda de amizade e polos méritos acreditados, como nos puxo de relevo na súa laudatio o profesor Villares, a quen queremos tamén recoñecerlle neste acto, uns meses antes de que acceda á condición de emérito, toda unha vida adicada ao estudo e á docencia, servindo á universidade ata nas máximas responsabilidades de reitor e comprometido sempre con Galicia e coa súa cultura. O profesor Devoto ten acreditada tamén unha dilatada traxectoria docente e investigadora iniciada xa en 1974, que tivo que ser tráxicamente interrumpida polos acontecementos desenvoltos en 1975 ata concluir coa interrupción do réxime constitucional o 24 de marzo de 1976. Se antes, en 1966, na conocida como la Noche de los Bastones Largos, se buscou un baleirado da universidade pola vía da exclusión, nese ano 75 aparecía mesmo a morte como un recurso para o seu sometemento, ao que se engadiu a reducción de prazas de acceso, o establecemento de aranceis e unha reducción orzamentaria do 45%. A partir do restablecemento democrático na Argentina, retoma o noso doutor a súa carreira docente e unha dilatada actividade investigadora profundamente vencellada con Europa, moi especialmente con Italia, como se acaba de pór de manifesto, pero tamén con Galicia e coa nosa universidade. Non é por acaso que esta vinculación se deba a que un dos centros do seu interese no estudo sexan as migracións internacionais, nas que Galicia tuvo moito que ver no finais do século XIX e nos inicios do XX, abríndose unha vía que nos conectou con Latinoamérica e moi particularmente coa Argentina, tecendo eses lazos de amizade ao que aludiu o profesor Devoto e que nos deixaron xoias como a tamén mencionada Biblioteca América. E xorde aquí un punto de conexión evidente entre o novo doutor e o seu padriño. Moito teñen reflexionado o profesor Villares e o profesor Devoto sobre os movementos migratorios e sobre como a inmigración constrúe en boa medida a historia das nacións. Así, entre a definición do profesor Villares de Galicia como unha nación entre dous mundos e a historia de la inmigración en la Argentina do profesor Devoto, onde advirte que a inmigración non é un simple sumatorio que ten como resultado unha historia común, senón que afonda nun fenómeno complexo que navega entre as tendencias xerais e as casuísticas particulares da integración dos inmigrantes nos tecidos sociais locais, as migracións vertebran boa parte do ser e da esencia das sociedades actuais. Esta capacidade analítica, sintética e relacional da que fai gala o doutor é esencial para entendermos o feito das migracións nas sociedades actuais que, debido a diversos motivos e moi diversa naturaleza, viven en constante tránsito. En este contexto é fundamental conectar o fenómeno das migracións co futuro a curto e medio prazo e é esencial conectar aos migrantes coa necesidade de entender e repensar un mundo máis sostible no que a naturaleza e as persoas sexan os epicentros. Así, a Axenda 2030 de Desenvolvemento Sustentable recoñece por primeira vez a contribución da migración ao propio desenvolvemento sustentable mundial. Este acto, no que incorporamos un novo doutor en Humanidades ao noso claustro, é tamén un momento idóneo para compartir con todos vostedes algunhas reflexións sobre o papel das universidades como difusoras da cultura e do coñecemento. Moito ten cambiado a universidade dende 1930, cando Ortega y Gasset publicara na revista de Occidente La misión de la universidad. Consideraba o pensador que a cultura debía ser a misión esencial da universidade, xuntamente co ensino das profesións, mentras que manifestaba algunhas dúbidas en relación á investigación. A investigación, porén, foi gañando terreo ata o extremo de postergar en boa medida a misión docente de formación, pero ese non vai ser obxecto no día de hoxe. O que sí queremos abordar é o proceso casi simultáneo polo que a cultura e a súa xeración e difusión perderon no catálogo de funcións da universidade e na misión a que se refería Ortega. A Magna Carta Universitatum, asinada en Boloña o 18 de setembro de 1988, cando se cumplían 900 anos da creación da Alma Mater Studiorum, remarca o papel das universidades en relación á cultura cando sinala que o porvir da humanidade ao finalizar este milenio depende en grande medida do desenvolvemento cultural, científico e técnico que se forxa nos centros de cultura, coñecemento e investigación en que se converteron as auténticas universidades. Que a tarefa de difusión dos coñecementos que as universidades ha de asumir respecto das novas xeracións implica hoxe que se dirixa tamén ao conxunto da sociedade cuxo porvir cultural, social e económico esixe especialmente un considerable esforzo de formación permanente. A universidade, no seo de sociedades organizadas de xeito diverso debido ás condicións xeográficas e á influencia da historia, é unha institución autónoma que de maneira crítica produce e transmite cultura por medio da investigación e do ensino. Ata aquí o que di a Magna Carta. Na nova redacción da Magna Carta de 2020, aínda que se reforza o papel das universidades no desenvolvemento global e particularmente en relación ás comunidades que lle son máis próximas, perdeu certa presenza a referencia á cultura. Dísenos agora que as universidades teñen un papel e unha responsabilidade cívica. Son parte de redes globais, colexiadas de investigación científica e erudición que constrúen sobre corpos de coñecemento compartidos e contribúen a novos avances. Están inseridas nas culturas locais e a súa relevancia é crucial para o seu enriquecimento e futuro. Simultaneamente, inmersas e conectadas con desenvolvementos globais, intégranse completamente e asumen roles de liderado nas comunidades locais e ecosistemas. En calquera caso, remata aquí o texto da nova Magna Carta, en calquera caso debe terse en conta que esta nova versión non despraza a anterior, senón que reitera o compromiso cos principios da declaración orixinal, recollindo ou engadindo estes novos valores. Se ollamos cara á nosa realidade interna, antes e despois da LRU, víñase falando dos tres piares sobre os que se asentaba a institución universitaria: docencia, investigación e difusión da cultura, que viña considerándose como o terceiro piar. E a pesar de que a actual Lei Orgánica de Universidades non introduciu alteracións sustanciais na definición das funcións da universidade, foi gañando protagonismo a función de transferencia, especialmente referida aos resultados da investigación. E esta unha consecuencia dun cambio de percepción da sociedade e dos universitarios que veñen asumindo como funcións a formación, a investigación e a transferencia do coñecemento da tecnoloxía, desprazando ou olvidando, en algúns casos, a difusión da cultura. Coincido co que ten escrito recentemente Darío Villanueva, reitor que foi desta universidade, cando afirma que sería moi oportuno, e temo que non está sendo así, que dende as instancias pertinentes se confirmara e defendera publicamente que as misións da universidade xa non son tres, senón catro, as que Ortega formulou e a nova que o desenvolvemento da sociedade do coñecemento demanda. E engado eu que non se trata de discutir cal é a terceira ou cal debe ser a cuarta, senón de explicitar, unha vez máis, o compromiso coa cultura tan esencial para o desenvolvemento e mellora da calidade de vida dos pobos, como a transferencia do coñecemento e da tecnoloxía. Segue a ser importante, como sinalaba Ortega, devolver á universidade a súa tarefa de ilustración da sociedade, de ensinarnos o inxente acopio cultural que ten chegado ata os nosos días. E ao mesmo tempo, parece necesario que esa implicación na difusión e transmisión da cultura e dos seus valores supere o xa vello concepto de extensión universitaria, moi acotado e vencellado á formación ao longo de toda a vida, que entra agora de cheo na función docente. E deben asumirse novos roles apostando pola riqueza inmaterial que a cultura representa, porque a cultura é o sistema de ideas desde a que cada época ou momento histórico vive. Estes convencementos que agora lles traslado, tiven ocasión de propoñérllelos aos responsables do Ministerio de Universidades de cara á redacción do novo proxecto de Lei Orgánica do Sistema Universitario Español, actuando como comisionado da CRUE para este bloque de cultura universitaria. Esperemos a ver se a boa recepción inicial da proposta se plasma no texto da norma e sirve así para reactivar ese binomio cultura-universidade que brillou no pasado e que ten un enorme papel que xogar diante dos retos do século XXI. Confiemos na capacidade das normas para cambiar a realidade e en que poidamos asistir ao rexurdimento do compromiso decidido da universidade coa cultura. Irémonos achegando así ao tantas veces citado, pero sempre actual, desexo de Castelao, cando dicía: vexo a Universidade de Santiago convertida en cerebro de Galiza, irradiando cultura e saber máis alá dos lindeiros naturais da nosa terra. Dixen. Grazas aos músicos da Orquesta da Universidade, Sergio Rodríguez, Iago Carballo e Manuel Fernández, por poñer as notas musicais en este acto solemne de investidura honoris causa. Moitas gracias. Prégolle á secretaria xeral que ordene a comitiva de saída.